Aquesta nit tenim a Alexandria Suso de Toro, un recent guardonat amb el Premi Nacional de Narrativa. Amb en Suso hem pactat que, com que ell habitualment sempre fa l'esforç quan ve per aquí a Barcelona de dir que ell entén el català i fins i tot el parla a la intimitat, que sempre dius això, doncs nosaltres hem pensat que els alexandrins podem també fer un petit esforç i demanar-li amb ell que ens parli en gallec. Què et sembla, Suso? D'acord. Primer de tot, enhorabona per aquest Premi Nacional de Narrativa que t'acaben de concedir per aquesta novel·la, 13 badalades. La literatura en llengua galega, des que existe este premio, des que hai Constitución, a Constitución, que eres que non, abriu unhas portas, certas portas, para o recoñecemento das outras literaturas que non son o castelán. Efectivamente, significa un recoñecemento de que existimos. Eu diría que no marco da literatura española hai unha... é moi cerrada, moi ríxida, hai resistencias, e dentro desas resistencias, quizáis os escritores en lingua galega podemos saltar un pouquiño mellor que os escritores en lingua catalana, porque as linguas teñen connotacións tamén ideolóxicas, non deberá ser así, moito menos a literatura. Eu penso que a literatura, unha obra literaria, debe ser considerada por ela mesma, o valor literario que teña. Sin embargo, tanto as obras literarias como as linguas en España, no Estado español, teñen connotacións. E dentro diso, a literatura en lingua galega, eu penso que é vista con máis amabilidade, porque é vista como máis inofensivo. A 13 badaladas, un dels escenaris absoluts és Santiago de Compostela. Sí. És a dir, que és la teva ciutat. Has volgut fer un cert tribut a la teva ciutat? O com, per què has triat, Santiago? Eu non tiña previsto ser un escritor tan... que tomase a cidade mesma como un tema literario. Eu realmente concebíame máis que un autor dun lugar, mesmo dun país, tiñame por un autor do meu tempo. E, de feito, hai toda unha parte da miña obra, dos meus libros, que basicamente intentan entrar no espírito do meu tempo, na nosa sociedade, e tamén en como é o individuo, como somos as persoas do noso tempo. O que pasa é que, co paso dos anos, vas atravesando fases, e, últimamente, vaisme aparecendo cada vez máis pois, o meu país, os espacios, os lugares, e, dentro diso, a miña cidade. La protagonista de la novel·la, la narradora que també treballa com a guionista, una de les protagonistes, diu que des que hi ha cinema, la novel·la té un lector que li demana als llibres coses diferents. O que ocorre, vamos a ver, que o público é distinto. Simplemente cambia o público e, polo tanto, ser un público, o público é cada vez máis reducido, máis específico. O público do cinema é un público máis amplo, máis diverso, ainda que fundamentalmente juvenil, xente nova, a maior parte das persoas que van a salas de cinema é xente nova, pero con todo un público máis diverso. E ademais é un público que pide o que antes ofrecía os libros, e que era ilusión. Era entrar nun mundo virtual, vivir unha historia na imaginación, sobre todo conmoverse. No la toques. ¡Aguanta! Què t'ha semblat l'adaptació de 13 campanades? Sempre hi ha aquest problema, no? L'autor diu, ui, m'han canviat coses. Eu son humilde en ese sentido, porque a mi pareceme que un director escolla un traballo meu para facer a súa obra xa me parece... Un premi, diguem, no? Teño que estar agradecido. E, inda por riba, págame, dame dinheiro. Entón, eu cada vez que alguén adapta cousas miñas, que pasoume varias veces, 4 ou 5 veces a teatro, neste momento inda hai algunhas por aí, ou que teño outras películas tamén cedidos os dereitos para cine, pois cada vez que me ocorre unha cousa desas, salto. Suso de Toro estava escrivint, segons vam saber, llegint uns articles que publicava, que va publicar La Vanguardia arran del cas Prestige, estava escrivint una novel·la amb les seves capes, amb la seva complexitat, la novel·la que anava darrere del 13 badalades, i de sobte va passar el que va passar. Va passar el cas Prestige. Què t'ha canviat a la vida com a escriptor, l'abans i el després, d'això que encara no fa ni un any i ja sembla que ho vulguin oblidar, no? A
min cambiou-me como persoa moitas cousas, cambiou-me a relación co meu país. Eu sentíame, francamente, vivindo nunha sociedade afogante, eu estaba perdendo o sentido de escribir en galego, de vivir en a Galiza e escribir en galego. Para min estaban rompendo esos lazos cunha comunidade, estaba perdendo o sentido de escribir. Habías arribat a estar prohibit a tots els diaris de Galicia? Sí, sí, bueno... Vetat, directament. Bueno, esta novela, basta decir, que esta novela, o Premio Nacional no periódico da miña cidade, non saiu. Non saiu a información. Aos seus lectores ocultaron a información de que esta novela, de que xa no seu día de que existía a novela e que un escritor de Santiago cunha novela que o tema, o centro realmente, alrededor da cidade, pois que gañara o Premio Nacional, ocultaron aos seus lectores. Realmente, cando é así, ti diste, que fago eu aquí? Realmente non me permiten vivir do meu traballo. O meu traballo é isto. Entón chega un momento en que dices, bueno, marcho. Marcho, teño que marchar, aquí non podo vivir. I de sobte ve un patrulier allà i naufraga i comencen a passar coses. Efectivamente, entón de repente emerxeu moitas persoas individuais, solitarias, confluíron, catalizouse. Creouse unha catalización dun movimento e entón realmente, pois hoxendía, sí sinto que teño contexto. Non estou só, ningún de nós estamos sós, somos moita xente. Outra cousa que consigamos ou algo, pero recuperei o sentido de escribir.